Hoxe na mesa das Pontes tivemos a ocasión de constatar entre todas as partes que as probas con biocombustibles son viables dende o punto de vista técnico e dende o punto de vista ambiental. E esta rectificación por parte de Endesa ten que abrir as portas a identificar cal é o futuro dende o punto de vista económico e esa viabilidade económica que debe de permitir esa solución industrial. A Xunta de Galicia está comprometida con esa solución industrial e nós esperamos que Endesa non só rectifique a súa posición dende o punto de vista técnico e ambiental como fixo hoxe, senón que tamén identifique cal é ese camiño para a viabilidade económica. E, mentres tanto, esperamos que se cumpla ese compromiso por parte do Goberno de non autorizar ningún tipo de peche ni desmantelamento mentres non se concreta esa viabilidade económica, ese futuro a través da utilización dos biocombustibles. Un compromiso que a Xunta de Galicia lle trasladou ao Goberno todo o seu apoio e que esperamos que coa rectificación de hoxe de Endesa, aceptando esa viabilidade técnica ambiental, veña acompañado tamén ese compromiso para garantir a viabilidade económica.